Nunha recente xuntanza coa empresa adxudicataria, o Concello de Boiro constatou que as obras de construción da nova sede do Club de Remo de Cabo de Cruz están a cumprir cos prazos previstos. Temos contacto co propio Club de Remo, ca directiva do propio club e manifestámonos despois de ter unha xuntanza coa empresa adxudicataria da obra que a actuación está indo a bo ritmo, que está desenvolvéndose dentro dos plazos previstos e que o planteamento é de que poda estar rematado para o mes de marzo. Nestas últimas semanas, o Concello iniciou tamén a adquisición e instalación do mobiliario e equipamento específico que precisará a nova sede para a práctica do remo, a través dun convenio coa Xunta de Galicia. En canto ao equipamento que se está dotando no propia instalación, pois a través dun convenio ca Secretaría Xeral para o Deporte, por importe de 90.000 euros, donde se completa prácticamente todo o equipamento necesario para poder desenvolver a actividade deportiva do remo.